Vamos a dar lectura ao acordo adoptado polo Pleno do Concello de Porto do Son. Como usted, como Manuel Rodríguez, secretario de Promoción do Concello de Porto do Son, certifica que o Pleno do Concello de Porto do Son, reunido en sesión ordinaria de data 27 de novembro de 2009, adoptou, entre outros, o seguinte acordo. Moción urxente número 1 sobre homenaxe ao padre José López Caro. A Secretaría de Orden do Señor Alcalde dáse de unha moción que transcrita ali. A Corporación Municipal do Concello de Porto do Son presenta ao Pleno Ordinario do 27 de novembro de 2009 por vía de urxente a seguinte moción. Homenaxe ao padre José López Caro. Exposición de motivos. Don José López Caro nado na parroquia de Nebra en 1922, é sacerdote xesuíta e estudou a súa carreira eclesiástica no Seminario de Santiago de Compostela e na Compañía de Xesús. Licenciado en Filosofía e Teoloxía, é doutor en Filosofía e Letras e en Psicoloxía. Membro de numerosas academias e sociedades internacionais, é autor de máis de 80 libros de Psicoloxía e de máis de 250 artigos nos principais revistas do mundo. Está en posesión de numerosas condecoracións nacionais e internacionais, entre as que destacan a Medalla de Ouro ao mérito das Belas Artes no ano 1989 e o Premio Fernando de la Torre de la Voz de Galicia. No ano 2002, a Xunta de Galicia entregou o Premio das Letras e Artes de Galicia. Por todo isto, a Corporación Municipal, por unanimidade, decidiu facer unha homenaxe ao padre José López Caro, en Nebra, a súa parroquia natal, o vendeiro 12 de dezembro de 2009. Para que todo o anterior tenha carácter oficial e institucional, debe ser aprobado polo Pleno da Corporación. E por todo isto, propónse ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do acordo seguinte. Primeiro, homenaxear a figura do padre José López Caro, declarando como oficiais os seguintes actos que se levarán a cabo o 12 de diciembre de 2009. Homenaxe institucional ao padre José López Caro, misa solene e concerto de música sacra. Segundo, todos os actos celebraránse na Igrexa Parroquial de Santa María de Nebra, por todo o Son. Sometida a protección ao ausente e aprobada por unanimidade dos 17 membros presentes que realmente acompañan o Pleno, por lo que se procede ao seu debate e votación. Debate de subproducción, votación e resultado. Sometida a votación a moción, dáse o seguinte resultado. Votos a favor, 17, pertencentes aos grupos municipais do PSOE 5, Vianera 4, PP 6 e Mixto 2. Votos en contra 0, abstención 0. Queda aprobada por unanimidade a moción do seu Pleno exterior. De seguido, vai ter uso da palabra Juan Carlos Fernández Sasel, director de ANADIC, Axencia Galega das Industrias Culturais de Xunta de Galicia.